Jacobo Senín, aos mandos da nova Proto NP01 e cun tempo final de 2.56.414, foi o vencedor da 12ª edición da subida a Taboada, primeira proba puntuable para o Campeonato Xunta de Galicia de Montaña Circuito Internacional de Montalegre. O piloto da escudería estradense, dominador da proba dende o primeiro metro, batiu o seu propio récord na rampa lucense en dúas ocasións. O sábado con un 31.4 e o domingo na terceira carreira oficial con un 26.908, 6,9 segundos máis rápido que o mellor crono de 2024. Desta forma, o segundo posto da clasificación foi para o ourensán Jorge Fernández, que despois dun ano de ausencia e no debut oficial da Gloria CP8 quedouse a 13,2 segundos de Senín. Completou o podio Alexis Viéitez, que se tomou a primeira proba do certame como un banco de probas na espectacular Lola F3000, un vehículo todavía con especificacións de circuito. Inda así, e tras sufrir algúns problemas de xuventude, especialmente en estabilidade, Viéitez recolleu importantes conclusións para as seguintes datas do Campeonato Galego. Entre os carrozados, victoria para Jorge Pérez Alonso, cun crono final de 3.18.684. O do Porsche 991 GT3, que tamén batiu o récord da categoría ao situalo en 1.37.882, aventaxou en 3,5 segundos a Javier Carballo e en 3,6 a Sergio Vallejo, nun podio composto íntegramente por vehículos da firma xermana. Fran Casqueiro no Golf TCR e Manuel Senra no Peugeot 306 Maxi completaron os 5 primeiros postos entre os carrozados. Entre os carcross, primeira victoria da tempada para Beni Porto, seguido de Fernando Varela e de Alex Crespo, estes últimos protagonizando unha fermosa loita polo podio. O cuarto lugar da categoría 8 foi para o becado da Federación Galega de Automobilismo, Mario Rivera, nunha carreira de menos a máis e cunha evolución constante, obxectivo marcado antes do comezo da prova. Rivera substitúe a Mateo García aos mandos do carcross do equipo máis taller e disputará 6 das 7 citas puntuales do Campeonato Galego esta tempada. Na estrea da Copa CM Montiño, Terras del Antaño, Memorial Paco Uteda, primeiro posto para Martín Villar, seguido de José Antonio da Riva. Estes dous pilotos finalizaron ademais na quinta e novena posición da xeral respectivamente. Juan José Couceiro na clase 4, Rubén Blanco na 5A, Eduardo Domínguez na 5B e Carlos Rodríguez Moreno na 5C foron outros dos participantes destacados desta cita inaugural do Autonómico de Montaña, que reuniu a case 60 equipos na liña de saída. Todos eles obtiveron ademais resultados importantes na xeral, con Couceiro 12º, Domínguez 13º, Rodríguez 19º e Blanco 20º. Na regularidade, primeiro triunfo da tempada para Iván e José Antonio López no Peugeot 106, segunda posición para Sito Cabral e José Manuel Quintas e terceira para Fernando Ferreiro e Antonio Martínez, nunha modalidade que contou con 8 equipos neste inicio de curso. A seguinte proba puntuable para o Campeonato Xunta de Galicia de Montaña Circuito Internacional de Montalegre terá lugar no mes de maio con motivo da subida a Vilar de Barrio, en Ourense.